neste río que teño aos meus pés, o río Avia, houbo unha minería importante de plata. Creo que estades vendo a ponte da Cruz. Estou río Avia, Pazos de Arenteiro, Concello de Boborás. O que creo que non se ve é a min, pero como creo que este sistema de inalámbrico mo permite, seguro que estades escoitando a miña voz e eu vou me arrimar aquí al vértigo, esta es la muerte. Ai, madre mía, que altura ten isto? Que vos contaba? Que contan da Ponte da Cruz? Esta ponte, esta é unha arcada, hai outras alá que xa nunca, que perderon a súa forma. Contan que no ano 1809 aquí os franceses que querían atravesar o río cara a Pazos de Arenteiro, o líder da resistencia dos galegos, Cachamuiña, dixo: estes tipos se pasan, nos papan. Era un ejército regular, moi ben adiestrado. Entonces, para frenar e arrancado, os franceses dinamitaron o ponte e aquí lle deron moita cañita, moita caña aos franceses. Fuxiron como todos. De feito, todos os anos aquí se fai unha escenificación de esa batalla, recordando os acontecimientos do ano 1809. Outra teoría que oín, que me contaron, vou arrimar un pouquiño máis. Ola, se caigo, cuidado, isto sería viral, tiría moitos me gustas. Estou eu falando aquí, vou ter menos me gustas que se caigo. Que triste realidad. Bueno, outros dicen que a ponte se destrueu e tuvo daños estruturales importantísimos no ano 1700 e non sei canto, no terremoto de Lisboa, que afectou a moitísimos sitios de Galicia e tamén, lóxicamente, dicen algúns que a este ponte. A ponte que non é utilizada, tempo despois se fai unha un pouco máis abaixo, durou un Padre Nuestro, unha Ave María, a primeira enchente creo que levou a ponte. Ahora hai unha ponte actual, augas arriba, moi cerquiña, que comunica Pazos de Arenteiro. Entonces, ben, é o que sei. E por aquí tamén pasa unha vía de peregrinación cara a Santiago que viña dende Braga. Pero esa cousa doutra historia e eu xa non vos dou máis a lata. Espero que gustedes da Ponte da Cruz. Madre mía, el Señor, que altura ten isto. É de vértigo, é de vértigo. É peligroso. É como vos contaba nestas cousas, o importante, ademais de contalo, é non levar un golpe, porque se levas un golpe, mal asunto. Hasta logo, que vai aí ben, me gusta, chao.